Bueno. Pois boa tarde a todas e a todos, moitísimas grazas por estar aquí, grazas á Librería Cartabón por acoller hoxe aquí a presentación de, bueno, a primeira presentación deste libro dos xéneros musicais tradicionais e populares galegos de Moisés Quintas e de Victoria Pérez. Eu son Laura Rodríguez, son a editora de Hércules de Ediciones, a editorial que publica este libro. Bueno, un libro que saiu hai xa unhas semanas, pero que non presentáramos ata hoxe, entón, bueno, era importante para nós presentar este libro en público, bueno, ainda que xa se coñece, xa apareceu en prensa e demais, pois presentalo en persoa, non? Que mellor maneira de empezar con música. Entón, bueno, eu vou ser moi breve, para Hércules era un, bueno, xa un tema que nos rondaba un pouco na cabeza de facer un libro sobre a música popular galega. Temos varios libros publicados sobre contos, sobre lendas galegas, sobre literatura oral, sobre gastronomía, sobre cociña tradicional. A música era unha cousa que nos faltaba e que queríamos pois tamén tratar nos nosos libros, pero era un tema que se nos resistía. Xa foi unha teima xa que tiña meu pai hai anos, que non atopábamos a persoa correcta, que non o enfoque era algo que era difícil, non, para nós. Ao final, falando con outro editor, con Xosé Aldea, pois faloume de Moisés, e xa hai 3 anos nesta data que empezamos a falar deste libro que hoxe presentamos. Entón, bueno, tamén é interesante esa reflexión do que leva, o traballo que leva e moito que quebraderos de cabeza que leva a sacar un libro adiante, non? Dende cambiar o título, porque non era exactamente, al principio eran as formas, despois eran os xéneros, non era a mesma forma que os, bueno, eles son os expertos e os que poden falar, pero bueno, foi complicado ata que chegamos a eles, e bueno, despois pois tamén un traballo complicado de facer, eles falarán tamén, porque era un proxecto que empezou hai moitísimo tempo. Bueno, por fin é unha realidade, entón estamos moi contentos realmente de telo xa publicado. E despois é un libro moi especial, porque non é só un libro que ten texto, é un libro que ten partituras e que ten música. Este foi unha cousa innegociable dende o principio, o libro tiña que ter un CD e tiña que ter música. Bueno, entón aí pois tamén dar as grazas a todo o mundo que participou neste libro. Están aquí os dous autores, pero son moitas persoas, non sei se hai algunhas, xa me imaginaba. Pois moitísimas grazas a todos os que participastes, porque, bueno, realmente é un esforzo colectivo. E creo que tamén ese espírito colectivo e de colaboración e tal, pues está aí, bueno, vese no libro que finalmente publicamos. Creo que non vou entrar nos agradecementos porque supoño que vos ides facer estes, pero eu quería tamén resaltalo dende a parte do punto de vista editorial, porque realmente facer un traballo así en Galicia, pois hoxe en día é complicado, e grazas á colaboración de moitas persoas que se poden facer este tipo de libros, e para nós, pois, bueno, non hai nada publicado destas características, é un orgullo que sexa xa parte do noso catálogo e ter esta obra sobre a nosa música popular e tradicional no catálogo de Hércules, así que parabéns e nada, e moitas grazas polo vosso traballo. E un aplauso para 3 anos despois, aquí estamos. 3 anos despois. Non sei quen vai falar agora. Falo eu. Bueno, antes, moitas gracias a todos por vir un día como hoxe de calor, estupendísima praia, e aquí estades apoiándonos nesta nosa primeira vez tamén. Como di Laura, moitas gracias, Laura, e bueno, moitas gracias por acollernos aquí á Librería Cartabón. Foi unha viaxe bastante longa, desde 2003 que decidimos facer algo así, porque como mestres na nosa escola notamos en falta algo así,
E algo que empezou aí no 2003 por fin se fixo realidade gracias 2003. a Laura, gracias a Laura e a Hércules por apostar por este traballo parto tamén. longo. Parto longo. Pois que vos ides a topar en xéneros musicais tradicionais e populares galegos? Pois aquí propoñemos Moisés e eu unha clasificación da música popular tradicional galega partindo dos cancioneiros publicados como Cancioneiro de Galicia e Castro San Pedro, de Doro Cexúbar e Antón Santa Marina, Cancioneiro galego de Torner Valiecai, considerados os máis importantes aportacións etnomusicolóxicas do século XX, pero tamén bebendo de outras moitas fontes, outros cancioneiros, outras publicacións e tamén de fontes vivas que imos apuntando ao longo do texto. Sí. Vale, trátase dunha recompilación e clasificación das nosas manifestacións cantadas, instrumentais e danzadas, sin máis pretensión que dar a coñecer este legado desde un punto de vista didáctico, xa que somos mestres, pois estamos aportando esa visión didáctica. O libro consta de dúas partes, como comentaba Laura, complementadas por un lado os textos, donde explicamos os xéneros, o momento que se interpreta, as súas características, a súa finalidade, axuntando tamén material fotográfico. Todas as fotos que aparecen, casi todas son das danzas que tuvemos a oportunidade de fotografiar e de recoller. E, bueno, as fotos son nosas, salvo en dúas ocasións que queremos dar as gracias tamén, as cedidas por Eutropio Rodríguez, que nos pasou cedeu generosamente as de Reis de Río Frío e Entroido do Ulla, e tamén a Mercedes Vázquez Saavedra, a danza de Laza, e esta super portada. Esta portada que, aínda que non é a fotógrafa Mercedes a que fixo, ela é a meniña que aparece aquí. Sí, é a que aparece aquí. Dixemos, Mercedes, isto ten que ser a portada, que chula. Entonces xa non lo pensamos máis e decidimos que fora esta portada. Díxeme que fale un segundo desto. Por suposto. Esta é unha foto do que era a Granxa Barreiros a mediados do século XX, de 1950, de Antón de Marcos. Este era un grupo de gaiteiros que teñan ali. Mercedes pasounos a foto, bueno, ela tiña publicada varias veces, se lle vira en Facebook. Bueno, Mercedes Vázquez Saavedra é unha fotógrafa maravillosa que ten feito moitísimas exposicións de fotografía, de mulleres, de máscaras. Da Raya de Portugal. Tremenda, non? Eu cando vin a fotografía digo eu porque vi que non está tanto nas redes sociais. Mas que non está. Non estou nada, nadísima. E se nos trae Mercedes esta foto que ben quedaba para o libro, entón ela tamén encantada non la cedeu, non? E ademais ela fai ilusión porque precisamente, como di Vicky, ela é a neniña que está aí. Sí, Vicky, sí. Sí, vale. O libro tamén inclúe partituras e melodías e letra das mesmas. E o que queremos que ten un valor engadido é a outra parte, que é super importante tamén, que é un CD de audio cun repertorio de 31 pezas, melodías seleccionadas dos nosos cancioneiros e de fontes vivas. O sea que aquí hai temas inéditos que despois xa vos falará Moisés polo miúdo. Son 30 pezas, o que pasa é que unha é unha regueifa, e a regueifa, dixémoslle ao regueifeiro, non se está por aí visto. Ali atrás. Dixémoslle, a ver, é unha cousa didáctica, tampouco estedes aquí 2 horas regueifando, porque entonces empezaron, pillaronme, tiña ali un micro para gravar antes de conectar nada, sempre arrancaron a regueifar e estuveron casi 12 minutos. Eran 3 como máximo. Decidimos, para que non se fixera moi longo, porque contábamos metela no posto número 5 aproximadamente, entón puxemos 2 minutiños de aperitivo no posto número 5 e ao final do CD está a regueifa enteira. E a máis Vieito, tamén eso, está enteira, hai que decirlo, que ela ainda non está enteira. Está enteirísima. Toma un. Eso a quen compre a obra, por Sin favor. cortar nada. Sin cortar nada, todo. Tempuera para que vos Ao vivo. seleccionarades. Está ao vivo, está moi buena. Está moi ben. Sí. Vale, pois donde íbamos, bueno, a importancia do audio é que podemos falar das características do alalá,
da dozura, da melodía, pero o alalá chega, o sentir do alalá chega cando escoitas, e, por exemplo, aquí o podes escoitar na voz cálida e ben timbrada de Uxía. Entón, eso te transporta a ese momento tan interesante que, en palabras del Riego, vou a citalo porque collemos moitas veces as palabras de Francisco Fernández del Riego porque él expresa con moito sentimento todos estos xéneros. Entonces, aproveitamos. Cando fala do alalá, di: e a hora melancólica do serán nunca deixou de escoitarse de todo a saudosa nota do alalá, a cantiga apaciblemente dorosa, que é como alma desta terra, como a esencia da súa paisaxe. Escoitar a Uxía e despois poder meterse no sentimento do alalá, bueno, eu creo que igual son un pouco máis apaixonada demais, pero é super enriquecedor, non? Se me permites un segundo. É que así, bueno, interrumpindo, se non enrollase moito. Por eso traigo isto. Eu non teño moito que decir, entón, vou cortando. Realmente, escoitar Uxía, todos escoitamos Uxía en moitos formatos, en directo, en disco, pero que realmente aquí está Uxía totalmente a capela, soa a súa voz, sin nada. Tanto Uxía como, bueno, vi que agora falou do alalá, pero hai outras pezas que canta tamén Xisco, que é un canto de arrieiro ou cousas así, que realmente, a aportación que fixeron, a parte do que cantar as pezas, é totalmente a súa voz aí tal cual, sin ningún tipo de aderezo, nin rever raras, nin ningún aparato de afinación polo medio, está tal cual. E tamén iso dá mostra, perdona, da calidade que teñen, porque a verdade é que eu mesmo cando estaba grabando quedaba impresionado do que son, non? É que este disco foi grabado na casa. Aquí o técnico de son, o productor, e tiramos de amigos e amigas con moito talento e moita generosidade que pasaron por casa e derono todo para que este traballo por nada, por unha comida e un pouco de juerga. Unha comida e un pouco de juerga. Entonces, si queremos agradecer, xa o agradecemos no libro, pero agradecer oralmente, ¿no?, toda a estes grandes amigos por a súa xenosidade, confianza e xenosidade. As que están aquí, algúns deles están aquí. Vou a poñer, para non comerme a ningún, vou a decirlos por aquí, vale? Uxía, Xisco, Tino Vaz, Pinto Herbón, Vieito, que está aquí, Eva González, que está aquí, Eva Chispi, que tamén está aquí, Lucampo e Juan Eiras. Juan Eiras, por participar nun tema na mazurca do disco e por facernos un prólogo moi bonito que encabeza o libro. Falta unha das mellores de todas que Eva, que tamén está aquí, a tua compi. Sí, dixen a Eva. Vale. Dixen, oi, non me vou olvidar. Pensei que quixera solo a Chisco. No. E Eva tamén. Cada xénero trae unha pista donde vai directamente, nos avisa en que corte do disco está. Entonces non ten manual de uso, se pode escoitar o disco si se quere ou se non, ir en cada xénero e escoitando as pistas. E isto en cuanto a todo el libro, si queredes, e como me enrollo moito, se non digo nada, me refiero... Quería explicar... Quería explicar un momentiño a clasificación dos xéneros cantados. Por que o fixemos así? Porque... A ver, vou a beber que se me seca... Vive que é auga. Si es agua, sí. Bueno, hai moitas clasificacións diferentes para... Empezo por as formas cantadas e xa acabo solo coas formas cantadas, vale? Despois así, quen quera afondar, que afonde. Bueno, sabemos que o pobo galego cantaba en todas as ocasións, cando estaba triste, cando melancólico, cando traballaba, cando iba a romaría. Calquera ocasión prestábase para facer música. E é unha das manifestacións máis puras do sentir do pobo. Entón, existen numerosos cantos que o acompañou sempre ao longo da súa vida, desde o nacemento, coas nanas, cantigas de berce, acompañando a infancia cos xogos infantís, cos labores colectivos, co casamento. Entón, como clasificar toda esta lírica oral? Pois nós escollimos unha que
é a que consideramos máis didáctica, pero pode haber moitas. As dificultades que nos atopamos é que un xénero pode pertencer a outros xéneros. Por exemplo, atopamos muñeiras, xotas, incluso romances en cantigas infantís. Como poder separar eso? Ou alalás en cantos de arrieiro, cantos de seitura. Entón, a clasificación que propoñemos aquí é unha inspirada en Vicente Risco. Na división de cantigas galegas que fixo el, este escritor e etnógrafo destacado da xeración Nós, e tendo en conta o rito e a finalidade. Entón, a nosa clasificación trata a cantiga en relación co momento en que se interpreta e o ambiente que crea e a finalidade. Entonces, temos todas estas cantigas distribuídas do seguinte xeito: cantigas de divertimento, que aí incluiríamos o alalá, muñeira, xota foliada, canto de pandeiro e desafío; cantigas de labor e cantigas para acompañar ao traballo, que son aquelas que se cantan no contexto dos traballos, e aquí distinguimos un pouco en tarefas colectivas e en oficios. Depois, cantigas infantís, que son as cantigas de berce ou arrolo, que canta os adultos a cara aos nenos, e tamén as cantigas propias infantís que cantan os nenos. Depois, cantigas do ciclo anual, que son as que corresponden a todas as festas do ano. E aquí clasificaríamos, bueno, que poden ser religiosas ou pagáns. Aquí clasificaríamos os cantos de Nadal, Entroido, os Maios e San Xoán. Outro apartado sería cantigas de romaxe, que son as cantadas no camiño da Romaría ou cando se estaba nela. E por último, a última sección, cantos de cego e romances, que serían as cantigas interpretadas por un cego ambulante, axudados por a zanfona ou violín, casi sempre, e propias para pedir esmola. E aquí tamén incluímos os romances, que son poemas narrativos de diversos temas onde a música está en función da letra. Estos romances poden ser cantados tamén por xentes de outro estrato social. Depois verían os xéneros instrumentais, que non me vou enrollar, e os xéneros danzados e bailados. Depois, se tiverades algunha pregunta ou eso, pero eu xa Moi ben. Sí. non faré máis. Pois veña, un aplauso. E agora Moisés vai falar un pouquiño, no, do proceso do disco ou... Bueno, a ver, non sei do que vou falar. Bueno. O asunto é que o que se trata o libro de recoller todas as cantigas que pode haber en Galicia, cada unha evidentemente cántase nun contexto, pode ser cantar de un neno recén nacido, pode ser cantando cortando liño ou segando ou mallando no liño. Entonces, claro, sempre se cantou e cantouse para todo. Entonces, o que decía Vicky, claro, era complicado clasificalo, non é unha dificultade nosa, xa outros o tiveron antes, porque tamén Casto San Pedro ou mesmo do Retexúbar dicían que, claro, unha lalá, unha cantiga dun alalá pode estar tamén mesturada con un canto de arrieiro. Por qué? Pois porque eran cantos moi lentos que se cantaban en soidade e ás veces é dificilísimo distinguir se é un canto de arrieiro ou é un alalá, non? Pero bueno, está claro que unhas eran cantadas, outras eran instrumentais, unhas eran para pasalo ben nun determinado momento, outras eran para danzar de arredor dun santo, etc, etc, non? Iso é o que está aí todo. Parte do proceso foi buscar as pezas para que Uxía e toda esta xente cantara e para globalizar, para complementar todo o que está escrito, non? Para iso, pois bueno, houbo que tirar de cancioneiros, remexer no Casto San Pedro, remexer no de Dorote Xúbar e Antón Santa Marina, remexer no cancioneiro de Tornera e Baligái. Pero claro, aí hai moitísimas pezas. Nos queríamos tamén que fora un pouco original, non? Que foran cancións que non estuveran moi escoitadas. Bueno, foi un traballo tamén de non de perder o tempo, por suposto, non? Porque mirando os cancioneiros tamén o pasas ben. Pero bueno, seleccionar non foi doado. E logo había que seleccionar tamén un pouco en base aos timbres de Uxía, que realmente sempre tuvemos claro quen a nós nos gustaría que colaborara. Outra cousa é que logo les aceptaran colaborar. Por sorte, Vicky ten bastante facilidade de... A ver, son xente moi riquiña e moi xenerosa e moi amable, non houve que facer moita cousa. Bueno,
Nos a veces dábamos direccións erróneas, non é dito, para mandábamos ao alto do monte para que se perderan, para complicarlle un pouco a cousa. Vivimos na montaña, entonces... Entonces, bueno, foi tuvo a súa. E os cancioneiros, bueno, logo unha vez que seleccionamos, máis ou menos dividímolas para quen queríamos ou a quen se lle iba mellor o timbre de voz. Por exemplo, o canto de cego non pensamos noutra persoa que non fora Tino Bace a zanfona, non? O canto de arrieiro tamén o podería cantar Tino, pero bueno, Xisco Fijó é unha pasada tamén. Entón, bueno, fomos aí clasificando e bueno, logo a grabación tamén tuvo a súa complicación porque, bueno, o que parece sinxelo así porque só unha voz tamén ten outras dificultades despois para que se escuite ben a voz e bueno. E bueno, aquí te logo todas as partituras e incluso ao final decidimos facer tamén un canal de YouTube no que, por exemplo, a regueifa de Bieito Bieito, que se va! Está no, que ten manifestación. Está grabado en vídeo, que o saibas. Ahora dá pedo que dixeches na regueifa. Chao, gracias. E bueno, aí metemos tamén, a parte da regueifa, gravamos danzas, bastantes danzas, para un xeito tamén de globalizar e de visualizar o que ás veces na literatura costa máis explicar, non? E nada máis, eu creo que o máis evidente vai ser que vos poño unhas cuantas pezas para que escoitedes, non? Entonces seleccionamos... non quites. Estéticamente moi bonito, as fotos teñen a calidade... Sí, verdad, aquí a editorial implicouse e o formato super chulo. Bueno, temos un diseñador que realmente fixo un traballo moi bonito, a verdade que sí. Sí. Bueno, teño que dicir que Laura en todo momento facilitou o traballo, en ningún momento puxo, nin nos marcou tempos, máis ben logo as presas metémolas casi nós, a nós mesmos, vamos. Bueno, ao final de todo, non. Xa postos a esperar, non? Que máis daba algún mes máis ou... No, bueno, sí, pero logo tamén a nos apetecía que se publicara no mes de maio, porque, bueno, ainda que cando comezamos non sabía que iba a ser o homenaxeado nas letras galegas, xa que este ano foi a tradición oral e as cantareiras tamén nos apetecía por nós, por editorial, porque tamén pensábamos que era o momento máis axeitado, non? Entonces tuvemos que apurar un pouco, aínda que isto nunca se acaba, porque de cada xénero realmente podes facer un libro. O sea, parte do problema foi tamén seleccionar e resumir, porque sintetizar para que fuera así un pouco didáctico. Bueno, vamos a poñer aquí, si estas novas tecnoloxías mo permiten. Temos aquí aos rapaces que nos solucionarán os problemas técnicos. Como di Laura, unha das condicións foi que houbera un CD, porque, bueno, eso, gravar o disco daba moito traballo, tamén había que molestar a moita xente, e apetecíanos que quedara aí, non? Porque logo, se o colgas nunha nube ou tal, logo se se rompe a ligazón, pois é un traballo que se pode perder, e realmente apetecíanos que quedara aí reflectido e ben aí nese disquiño redondo. Ben, vou vos comezar por o Lalá de Uxía, a ver se poño aquí isto a andar. Vou a poñer unha peciña de cada un dos colaboradores, logo cantados. Vou vos dicindo tamén quen colaborou sobre a marcha, porque en que colaborou cada quen, vamos. A ver se vai. O sea, ir vai. O asunto é que eu ande áxil. Aquí está. Está establecendo conexión. Vale. A ver se conectou, non? A tecnoloxía. Tiña los olliños negros, inda agora reparei. Se reparase máis cedo, non ama
amé, non amara quen amei. Ai la lelo, ai la la la. Uxía cantou como 6 ou 7 peciñas, non son moi longas, o sea, podíase repetir estrofas, pero bueno, o objetivo era, ainda así dura 1 hora o CD, se nos metemos... Ben, vou vos poñer agora o canto de arrieiro que gravou Xisco Feijó, que eran cantos que, evidentemente, como digo, non? Que os arrieiros iban cantando nas súas longas camiñadas por os camiños. A vida dos arrieros hecho unha vida penada. Arre voi pa diante, de día non hai misa, arre voi, de noite non durmen nada. Toma voi, toma. A ver, Xisco, dalle realismo. Aí hai realismo. Dicía isto, así dicíalle meu pai. Toma boi, toma. Sí. Logo, bueno, como mestres que somos, tamén nos apetecía un pouco... eu porque tamén xa non me quedan moitas batallas no colexio. Que tráxico. Por sorte. Decidimos tamén que cantaran os nosos nenos, non? Entón, vamos por unha cantiga infantil que gravamos cos nenos de Vique. Gravamos unha co cole de Vique e outra co meu. Entón, a cantiga infantil dos nenos que chaman por unhas cabriñas. Cabriñas marelas, titúlase. Aquí Vicky toca a zanfona magistralmente. Cabriñas marelas andai a pastar o campo da lebre e o río do Vilar. Dalles arriba, deixallas andar, tocalle la corna e andai merendar. A corna toqueina eu, A corna é ele, E a corna denos algún problemiña que outro coa edición das nenas, porque corna. logo E mezclado... escoitábamos outra cosa. Tú escoitas e escoitábamos outra cosa, corna. Tuve que traballo con eso, corna. Que non parezca. Houve que peneirar. Moi ben, sí. Pois agora Sí. vamos por un canto de cego de Tino e a súa zanfona. Perdín a
vista querida Podouse a viña bela pa min sempre de noite va Llame a Magdalena Perdín a vista querida Prenda que máis valía non Me queda que perder que perda a vida Bueno, que Tino, realmente para alguén que queira escuitar un canto de cego hai que recorrer a Tino, non? Porque é unha pasada, non? A voz desa lastimera, eso... Buah. Sí, transmite moitísimo. Este tema está tamén grabado por Fuxan os Ventos, nun dos discos, e Marica Campo engadiulle sobre este texto outro fermosísimo tamén. O que pasa é que nós quixemos ciñernos somente esa parte tradicional, non? Isto cantaba o Florencio Cego dos Vilares, que en que ano morreu? No 80 e pico ou no 90, non recordo. Non te podo decir porque pero vamos, que foi un dos últimos cegos vivintes, cegos cantores, non? E agora vamos vos por, digamos, dentro do que son as pezas xa instrumentais, un valse que lle recollín a un gaiteiro que se chamaba Libardón fai máis de 40 anos nos montes de Lobeira. Era un señor moi peculiar, acórdome que foi un cocura do meu povo. Oi, Moisés, hai un gaiteiro que... Bueno, tiña fama de que estaba xa un pouco louco, pero de louco non tiña nada. Entón lá fomos un domingo cunha grabadora en cinta, que ainda teño a cinta, logo digitalicina, e ali a beira dunha lareira cun canizo de chourizos ali por riba e un bombo que puña gaiteros da Acción Católica. Pena non ter cámara de fotos, porque daquela, vamos... E bueno, fixen unha recollida bastante... Non tocaba xa a gaita, porque xa tiña 80 ou 80 e pico anos, ou máis. Entón tarareu máis, cantou máis, non? E logo fixen a transcripción e, bueno, esperamos algún día que todo ise... Iso dá para un CD inteiro, non? Pues esperamos algún día podelo publicar tamén. E este valse tarareu moel. E participan neste valse persoas que están aquí. Eva Chispi, co acordeón diatónico, Eva González, co bombo e... E ti coa zanfona. bueno, coa zanfona. E ti? Eso non sei que toquei. Xa fai tanto tempo. Algúnha frauta por aí. No, ti coa gaita. Esta non é... Sí, ti toquei coa a gaita. frauta e a gaita, sí. Frauta e gaita, ver. Bueno, óyese ben por aí, sí. Se non llevamos A ver, máis que para este ser- aparato es de Manelis potente. Para ser tan pequeno... Para as fiestas de... Para ser tan pequeno non ten mala calidade, pero bueno, evidentemente, para escuitalo ben, compro un aparatiño mellor, non? Pero para facernos unha idea. A ver, e vai o valse. Se queredes bailar tamén. Non vos cortedes. É unha moi sinxeliño e fomoslle facendo distintos arranxos.
Ole! O poder evocador da música, é que estaba vendo ali Bardón co bombo. Gaiteiros con J, Gaiteiros da acción católica. E de vez en cando tarareaba e chegaba o bombo e bum. E eu dicíalle, non dea no bombo que non se escoita o que canta. En fin. Bueno, agora non sei que vos ten artellado por aí, Vicky. Bueno, que para rematar, podíamos facer música entre todos e todas. Entonces traemos aquí un agasallo para cada un de vos. Ai, non, hai que deixalo para as canciones. Calquera canta ao lado desta xente. Chicos, bueno, é un instrumento espectacular o que ides levar hoxe, verdad? Ai, que chulo, Que aquí hai percusionistas, músicos. Que chulo. Mira que agasallo máis bonito. Non podemos acabar o proxecto de que acabar con música colectiva, verdade? Pero dá mágoa para hacer a No, desfai al bolsillo. Tira. Ai, eu tampouco que total tampouco. No, hai que mollarse aquí coas cunchas. Eu vos explico. Non vale. Toco fatal, No. Vamos. É bardo. Ay, por favor, hai que abrir. Por que tamburiña e no vieira? Pois porque na escola, imaginadevos, non? 25 nenos nunha aula tocando as vieiras é algo que terrible, nos hemos conta xa o pouco de tratar con elas. E por a mau deles tamén. E por a man deles tamén. Bueno, eles queren todo grande, pero non pode ser. Entonces, esta é a tamburiña que tamén supera, é autóctona, moi preciada, pois é genial para isto e ofrece as mesmas posibilidades tímbricas e de matices que as vieiras. Bueno, no vamos a empezar por ahí. Vamos a empezar. Moi complicado. No, vamos a empezar con algo súper, a ver, súper sinxelo. Primeiro, como agarralas, que é moi importante. A man que non é dominante, a estiramos. E poñemos aí a cuncha. Así. Eu non tenho. Ai, no, tú tens que coller outra cosa. A man que non é dominante, aí. E a que é dominante, así. Eso é. Así, este instrumento que é fretado. ¡Ole! ¡Aplausos! Muy ben! Eso é. E agora que temos superado a primeira parte, imos facer, mirai, isto. Fora, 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 dentro, fora. Fora, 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 dentro, fora. Fora, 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 dentro, fora.
Maravilloso. Pois moitas grazas a todos e a todas. Moitas grazas. E outro aplauso aquí para os músicos e autores. Foi maravilloso.